O Centro Cultural Os Tres Rivas foi onte o escenario de entrega de diplomas que puxo punto e final aos cursos de informática que tiveron lugar en Aguiño Ribeira e nos que participaron 120 persoas. O acto contou coa presenza da tenente alcalde Dolores El Orduí e tamén participou o axente TIC Abel Alonso, encargado de impartir as clases. Agradecer a confianza depositada nestes 4 anos do equipo de goberno do Concello de Ribeira, porque noutros concellos cada ano ou 2 anos pois o responsable das aulas foi cambiado, e neste caso en Ribeira pois depositaron a confianza durante estes 4 anos, e quero agradecer pois esa confianza depositada ao equipo de goberno. Simplemente eso, agradecer a confianza ao equipo de goberno e a vos por estar aquí e por estar acudindo aos cursos, porque sen vos non sería posible todo isto. En total foron 10 os cursos impartidos nestas dúas parroquias, dende a alfabetización digital para aqueles que comezaban a súa andaina no mundo da informática ata un de nivel intermedio. Tamén se ofertaron clases de retoque fotográfico, DNI e certificado digital e a iniciativa Co teu portátil. Como non, felicitaros a todos vosotros e sobre todo a Abel, que desde logo muchísimas... encantada con él, que tiene muchísima paciencia y bueno, ahora que ya tengo bastante trato con él, sí, lo compruebo a mí misma, que me ayuda muchísimas veces a solucionar problemas con mi móvil. Enhorabuena, Abel, por tu trabajo. Por outra parte, os 24 alumnos que participaron nos cursos de alfabetización digital en nivel intermedio que tiveron lugar en Palmeira recibirán hoxe a súa acreditación. Será a 7:30 da tarde no local de Sociedade Hijos de Palmeira.